Vale, continuamos entón co Centro de Educación Especial tamén Manuel López Navalón de aquí de Compostela. Eva Formoso, que tal? Prepara aí, a ver se tes todo preparado. Tarda un poquinho para eso. A ver que tal funciona ben eso. Sí, ahora cho, pero bueno, si se ve ben aí, verás. Vale. Bueno, Pues adiante. vale, eu son Eva Formoso, traballo no Centro de Educación Especial Manuel López Navalón. Non son a coordinadora tampouco de bibliotecas, veño en nome do equipo de bibliotecas. Bueno, dicir que eu, a miña virtude ou defecto é máis o traballo día a día que expoñer. Pero, bueno, se podemos expoñer o material e as ferramentas e transmitirvos algo, pois mellor, que seguramente os vosos traballos son mellores ou iguales que os nosos, vale? Entonces, vale. De seguido, vou vos a explicar máis ou menos como é o funcionamento, bueno, as metodoloxías nas que eu me baso no traballo día a día, porque, bueno, a nosa biblioteca, o ano pasado, o curso pasado, non había absolutamente nada, só hai libros, é unha biblioteca moi grande, pero só hai libros e revistas que están orientadas aos PCPIs, como revistas informativas, donde hai os PCPIs de carpintería, de restauración, de costura, son revistas informativas para eses talleres. Vale, non había absolutamente nada. Este ano empezamos xa con isto, que temos moitas ganas, porque dende as aulas do ano pasado, dende a aula traballouse moito fomento de lectura, porque non tiñamos nada. Entón, o profesorado, dende a súa aula, si iniciou eso, vale? Vale, as metodoloxías activas, bueno, eu sigo metodoloxías activas na miña aula. Normalmente soe ser o aprendizaxe basado en proxectos, a realidade virtual ou aumentada, o aprendizaxe cooperativo e aprender a aprender, tendo en conta as intelixencias múltiples, vale? Porque é moi importante contar cos coñecementos previos e os intereses dos nenos. Todo isto leva a un aprendizaxe dinámico e a inclusión en sí. Vale, os ABPs baseados no traballo por proxectos, todos os proxectos que facemos na aula están tamén baseados, como dicía Iris, nun proxecto anual. O ano pasado foi Coñecendo o Mar. Aí, a partir do Coñecendo o Mar, fixemos pequenos proxectos por aula, que eran peixe, bueno, vimos peixe, fondos do mar, povos galegos, utilizamos a realidade virtual, con todas estas aplicacións que podedes ver aí, que seguramente algunhas coñecedes. E tamén utilizamos a metodoloxía activa de Flipped Classroom. O alumnado propón crear do que non ten. Entonces, fomos á aula, dende a aula, xa que a biblioteca non tiña nada. Dende a aula tivemos unha mascota, que era un peixe, que lle puxemos o nome de Glu Glu. E tamén creamos unha tarxeta, era un pouco unha tarxeta ficticia, porque realmente non podíamos ir á biblioteca sin o carné. Porque non... Entón, creamos un carné identificativo un pouco para poder non facer un equipo, creernos realmente que éramos un clube de lectura. Vale, aí tendes, isto foi o ano pasado, bueno, este é o do mar, que fixemos un fotocol mariño. Tendes aquí a nosa mascota, a biblioteca, un carnet de biblioteca. A partir de aí, os pais colaboraron moito con esta aula, colaboraron facendo marcapáxinas, vale? Todos os pais dos nenos. E ao final de curso, había nenos que nunca tocaran un libro, que nunca leran un libro. Ao final de curso, co método de economía de fichas, pois conseguiron todos unha mochila. Que fixemos? Fixemos que a través da aplicación Xapego, fixeron os nenos, meteron os seus nomes
e meteron tamén os nombres, os títulos dos contos que máis lle gustaran. E crearon este icono, vale? Esta imaxe que foi estampada nunha mochila que levaron para casa. Ca realidade virtual e aumentada tamén traballamos moito cara á biblioteca. Por que? Porque temos, a aplicación Aurasma ou outras aplicacións coa tablet podemos acceder aos libros e estes libros convírtense en reales, vale? Crean vida. E aos nenos gustalle moitísimo isto, moitísimo. Teño aquí unha serie de aplicacións que podedes ver, vale? E tamén teño un vídeo donde na miña aula que se ve perfectamente o funcionamento da... Temos 3 gafas, unha Carboar feita con cartón, que a podedes facer vos perfectamente, non fai falta comprala, mercala. Faise con cartón, metese as lentes e directamente poñedes o móvil e a aplicación que xa o vedes. E pois, as típicas gafas que xa comerciales, vale? No blog de Olladas no Navalón, este que vedes aí, Olladas no Navalón Blogspot, podedes ver todos os vídeos, vale? Este xa non o poño porque... Vale, como necesidade de que non tiñamos ningún libro adaptado ao alumnado, pois moito do profesorado puxémonos en marcha mans a obra para facer libros. Libros adaptados, contos adaptados, libros sensoriais, todo eso que vedes aí, algúns dos que temos son eses que están aí, que son os libros, os contos adaptados de Goma Eva, sabedes, que están en dimensións, Cocorico, todos esos libros que están en dimensión, están para traballar a percepción, a estimulación, e tamén traen pictogramas. Por exemplo, de Orellas de Bolboreta está moi traballado, foi un conto moi traballado no centro dentro do ano pasado. Este conto trae pictogramas, está en pictogramas e está en letras, vale? As palabras todas así vanse metendo no sobre según o que queirades traballar, vale? É un conto en galego e con pitos en galego, que hai moi pouco material en galego, vale? Entón, é un conto moi traballado, que tamén fixemos o ano pasado deste conto teatro, final de curso. Vale, sabe? Os nenos saben o de memoria. De feito, a muñeca que está en Orellas de Bolboreta, que estaban todos preocupados que non a trouxera porque aí va de que acoller. Tamén fixemos un libro sensorial co tema do proxecto dese ano, que foi o mar, porque, hai nenos de diferentes dificultades, hai nenos en grupos que si necesitan tocar. Estamos dando mar, pero eles non saben. Teñen que tocar, teñen que experimentar, descubrir a súa sensación do mar. Entón, aí tamén podedes ver que tiñamos un sobre o mar e tamén os nenos da miña aula seleccionamos un conto que era o que falábamos, que tuvera que transmitir a valores. Valores como a tolerancia, o respeto, a autoestima e o afecto, que este é o de Orellas de Bolboreta, que o escolleron eles. Vale, eles, todos eses libros, moitos dos libros que vedes aí, fixéronos os da miña aula, pero non especialmente para eles, porque eles saben ler, saben escribir, sino que o fixeron para os seus compañeiros, vale? Porque hai grupos que non teñen esa necesidade. Entón, eles apadrinan eses nenos. Encántalle facer material para eses nenos, que incluso yo van a ler eles, vale? Leenllo, experimentan con eles, tócanllo, gustalle moitísimo. E tamén fixemos o libro sensorial do mar, que é o audioconto. Este conto de Orellas de Bolboreta tamén está contado por eles, que está aquí o vídeo. Vale, se queredes, a ver se vai. Aquí no vídeo non trae pictogramas nin as letras, vale, pero sí que o podedes ver ali. E tamén outra profesora do centro fixo un libro sensorial que o vedes aí e tamén adoptou 2 contos, A vaca que puxo un ovo e Cocorico. Vale, Cocorico, no noso centro temos, hai bastante personal que sí coñecemos lengua de signos. O ano pasado había un chico que interpretaba lengua de signos estupendamente. Nos coñecemos, hai uns que coñecen mellor, pero o ano pasado estaba este chico, ahora marchou. E temos a Cocorico tamén interpretado en lengua de signos, co seu vocabulario, está todo no blog, vale?
Se queredes, poño vos orellas de bolboreta ou calquer del, porque hai un montón deles. Entonces vamos a poñer logo a vaca. A ver se se ve. Ai, Deus, a mí nunca se me ve nada. Xa pola mañá me pasou o mismo. Está cargando, sí, porque isto é un PDF grande, non? Que seguro que tarda. Sí, é que son bastante... Bueno... Ese enlace está un pouco... No. Bueno, en fin. Vale, ao final se me dá tempo, pois... Vale. E agora seguimos ca deste ano, vale? Xa estamos no curso este, que estamos contentísimos porque nos deron, igual que a vos, a subvención. Entonces, agora sí que can ganas que tiñamos de empezar ca biblioteca, vale? Porque todo facíamos dende a aula. E a verdad que non ten moito xeito, vale? Vale, bueno, coas necesidades do centro que tiñamos, incorporámonos dentro do proxecto de bibliotecas inclusivas e aquí sí que saliron un montón de propostas e ideas, vale? Que tanta necesidade tiñamos. Vale, en principio, o primeiro que pensamos foi inventar o espazo, un espazo relaxado, distendido, vale? Con condicións estruturadas, vale? Onde crearemos diferentes zonas. Isto é o que temos pensado, crear diferentes recunchos, vale? Na biblioteca. A primeira proposta vai ser unha zona de acougo, que temos falada. A segunda é digitalizar e pôr en funcionamento ferramentas, TICs, a nivel de apoio ás necesidades do alumnado, xa que na biblioteca sí que temos por aulas computadores, tablets, temos un montón de ferramentas, pero na biblioteca non hai nada. Entón, sí que queríamos mercar destes dispositivos. E a terceira proposta, seguir elaborando material propio dentro do equipo, dentro das aulas, xa que, aínda que leva moitísimo traballo, sí que é máis concreto, máis para cada alumno, sí que observas máis a cada alumno, non é igual mercalo que facelo ti. E a cuarta proposta, nós no noso centro facemos moitas curtas, moitas películas, os nenos síntense protagonistas, temos chroma key, traballamos con touchcast, eles fan moitísimas películas e, bueno, os nenos encantados da vida de despois verse nos vídeos como fan, entonces queríamos un recuncho na biblioteca para traballar eso, para baixar un vídeo que para que eles un vexan. Vale, a zona de acougo. A zona de acougo, esta zona vai ser importante porque vai ser preferentemente para as conductas disruptivas, unha zona de relaxación, unha zona multisensorial, donde traballaremos todo a nivel sensorial, perceptivo, basal, vestibular, bueno, que empregaremos con nenos con dificultades motrices, bueno, utilizarase para varios enfoques. Como vedes aí, as salas multisensoriais son espazos agradables que potencian o espírito positivo e predisposición para calquera cousa. As salas multisensoriais non deste tipo, non xa feitas como no caso que vexo aquí a miña compi, non da Barcia, que sí que teñen unha sala multisensorial, pero xa ten outro tipo de funcionalidade, vale? Esta sería xa para o que é a biblioteca bueno, que aquí disfrutar antes de empezar a ler. Porque moitos nenos, cando vamos á biblioteca, venga, vas ler, sí, pero ese momento de zona de acougo, de experimentar as túas sensacións, das emocións, os nenos teñen que ir contentos, teñen que ir disfrutando dese momento. Entonces, a emoción é moi importante antes de ler, é a relaxación. Vale. Vale, algunha das ferramentas que temos para a zona de acougo. Fibras ópticas, vale. As fibras ópticas, xa vedes aí, podémolas tocar, podémolas ter no teito con estrelas, fibras ópticas cortinas que facilitan a propiocepción e a conciencia corporal. Temos que ser conscientes do noso corpo, vale? Un kit vibroacústico
Vale, o kit vibroacústico é a cama de agua vibroacústica. Isto é espléndido, pero é posible convertir a música ou a voz en vibración por todo o corpo. Vale, ti podes estar lendo e escoitarte a ti mesmo como lees. Estar nun momento relaxado e escoitarte a ti mesmo, proporcionando unha experiencia única, vale? E aquí vedes unha foto do que é unha cova con vibroacústico e fibra óptica. Pero tamén hai un túnel de fibra óptica que o descubrimento é moito máis arraigado, que lle gusta moito máis aos nenos que o que é a cova. A cova xa é moito máis amplia e na fibra, no túnel óptico, como que se sinten máis protegidos. A iluminación da zona da covo é importantísimo, porque según o que ti esteas vendo, a relaxación que teñas e os sistemas de iluminación, pois é posible modificar a sala según a cor. Creamos contornos diferentes. Isto todo ten que ir con un sistema adaptado que se chama conmutador SHX, que é o que controla por barridos ou secuencialmente todas esas zonas. Vale, un neno que ten necesidades motrices pode controlar el mismo que color elixe, que voz elixe, que música elixe, todo eso ben controlado por o conmutador. As tiras de luces son estas que vedes aquí, e o foco de luz sensible para permitir crear ambientes de cores modificados na sala. E tamén, isto para min, que a plataforma de balanceo modificada. Parece que pode ser así, bueno, mira que ben o pasan, pero isto está nun columpio, nun balanceo, podemos estar super relaxados, incluso porque levamos os nenos aos columpios, reláxanse. É un momento onde se estimula moitísimo o linguaxe, moitísimo, incluso en nenos con autismo, con espectro autista. Moitas veces nun columpio, nun balanceo, ti estás estimulando o linguaxe. Ti repíteslle palabras que eles nese momento como que é a imitación, propicias a imitación. Unha sala tipo. Esta é unha sala tipo, pero non é a que vamos a ter, vale? Porque é moito. É unha sala tipo que bueno, é unha idea, vale? Estas, xa vedes aí, que crean universos e controlan toda a sala. Ofrécenos un montón de actividades. Esta é unha sala tipo que é unha imaxe recollida de BJ Adaptaciones que seguramente vos coñecedes. Bueno, que é propicia para atención temperá, para discapacidade visual, para un montón de dificultades, parálisis cerebral. E a segunda proposta, pois o que todos coñecedes, sobre todo de centros de educación especial, que son as ferramentas, os SACs, os accesos ás TICs, o Voirain, o conmutador, o Glasshow, que accedes a través, o mellor accedes a través dos movimentos da cabeza de Bluetooth. O Big Point, que o coñecedes, e soportes para comunicadores, porque a veces temos comunicadores, pero non temos onde soportalos. E a interacción ca mirada, que esta daqui é unha aplicación gratuita, que é a Lucturlen, e a Toby, que tamén é ca mirada, e o Iris Bond, que xa é unha ferramenta moito máis cara. Vale, pero tamén accedes ca mirada a través dun sensor. Sáleme. Bueno, enfocados á lectura, que é o que nos interesa. Enfocados á lectura está o Bookworm, convirte calquera dos teus libros en audiolibros adaptados. Este está moi, moi ben. É o álbum parlante, o Talking fotoálbum, que tamén é con grabación e podedes facer maravillas. Aplicacións que hai enfocadas á lectura, o Book Creator, o Bizboard, palabras... Bueno, tendes aí un montón delas que podedes recoller. E o Whitbook. O Whitbook é de iOS para Apple e transforma os contos clásicos en aplicacións interactivas, vale? Xa vedes aí todos os que hai. Outro grupo de aplicacións interesantes é o Wonder King,
que é para iOS e Android, vale? Este sí que é gratuito, e ten aplicación de obxectos ocultos entre láminas interactivas. É o léxico cognición, que é para a comprensión de linguaxe, o ABA Planet, é para a estimulación do discurso e conversación, que moitos nenos, seguramente dos centros de educación especial e dos ordinarios, teñen dificultades á hora da conversación. Comprensión de textos, a aplicación Yo Leo, a Reading Compression, e na eficacia lectora, sobre todo este utilízase xa para nenos que, na eficiencia lectora, para nenos que xa teñen unha fluidez lectora, para máis ben para avalialos, vale? Speed reading. Na expresión escrita, o Bucreator, que é para Android tamén, que podedes descargar gratuitamente, así que cando cheguedes a casa probades todo isto que hai aquí. O Creacuentos, e outras tamén moi interesantes, que eu aquí sí que me quería parar un pouco, porque está o Story Creator, que non é moi intuitivo. A ver, está ben, pero non é tan fácil de usar, sobre todo para nenos de educación especial. Eu que utilizo moitísimo é o Pitelo, vale? Que este de aquí. Este, védelo, ui. Este de aquí, que é unha maneira sinxela de crear, reproducir e compartir historias visuales e libros falados polos nenos. Eu, nese caso, fixen tamén o de Orellas de Bolboreta. Bueno, é que o saben de memorias. Esta aplicación podedes meter imaxes, podedes poñer a ele falando cas imaxes, podedes poñer pictos, pode haber unha persona que simplemente que vos poñedes as letras e xa hai unha voz instaurada que vos lea as letras, non teñen por que ser os nenos, porque hai nenos que non teñen linguaxe oral. Entonces, nesa aplicación hai unha voz instaurada, vale? Que vos lea as letras, o que poñedes. Entonces, ides pasando a follas e xa vos lo lee ela directamente. O sea, é unha aplicación fantástica, é moi intuitiva. E vale, as pizarras digitais interactivas. Hai un montón de pizarras digitais interactivas, pero a min a que máis me gusta é esta. Vale, é moi cara, moi cara, pero vale moito, eu creo que eran. Entonces, nada, que está moi ben porque é para o aprendizaxe cooperativo, para moitos nenos estar ao redor, para traballar, para manipular, para descubrir, para. É fantástica. Agora esperamos co ano que ven, non? E, bueno, algúns comunicadores para as tabletas. Vale, nós temos que poñer tabletas na biblioteca porque é algo que necesitamos para algún alumnado, porque algún alumnado non ten comunicación e sí que utilizamos comunicadores con eles para, se van á biblioteca, teñen que pedir un libro, teñen que solicitalo, teñen que dicir se teñen que ir ao baño, teñen que. A ver, entón necesitamos os comunicadores. O Pitodroid Lite, que vedes aí, é da casa, é do Centro de Educación Especial Navalón, pero, bueno, isto é persoal meu, a min o que máis utilizo e os que máis me gustan, despois hai un montón deles. Eu utilizo moito o Nikital e o Eminsan. Son moi faciliño con Nikital, é a imaxe que vedes aí, vale? É moi fácil, eu utilizo un método PEX, o Nikital é moi intuitivo, utiliza por colores, utiliza os pictogramas da Arasaco, bueno, para min é o mellor. Pero, bueno, iso é cada un, é a funcionalidade do alumnado, que é importante, non o profesorado. E terceira proposta, que dicíamos que elaboraríamos material dende a aula, vale? Eu este ano tiño un grupo de alumnos que teñen bastantes problemas a nivel léxico, lector, escritor, conversión grafema-fonema, e fixemos como podeste de lo ver aí, que nos axudaron o taller de carpintería, que lle levou o seu tempo facelo tamén, e, bueno, isto é moi sinxelo. Vos seguramente coñecedes que facedes cousas con tapóns, o que facemos é nós traer os libros que recollemos e poñerlle o título un pouco para estimularlos a lelos, vale? E, de paso, pois, traballamos a fonética, a fonoloxía. E, ben, isto é
o ano pasado nós fomos a un curso e eu fixen algún dos materiales para contar os contos. Entón, fixemos pedras con colores, nós tuvemos o contacontos o escritor de Xoa, a partir de aí fixemos todas as tarxetiñas de Xoa, como a Xoa niña iba crecendo e como iba pasando as fases da súa vida. E tamén facemos que a caixa de luz moitos contos que os contan os meus nenos aos outros nenos. A caixa de luz, supoño que saberedes todos o que é con luces LED, vale? E xa para rematar, unha proposta xeral, que esta é unha proposta miña, que está moi ben que todos teñamos pitos nas aulas, pero eu o que se me gustaría é rotular cun código común todas as bibliotecas inclusivas de Galiza. Non utilizar cada un o que nos pete, non. Ter unha CDU desde a Asesoría de Bibliotecas donde coller todos, pois queremos os libros avanzados, coller ir ao código, coller o picto e todos os que estamos metidos nas bibliotecas inclusivas poder crear ese código e poder baixalo non de aí, sin ter que facer cada biblioteca un mundo, non. Intentar facelo o máis conxuntamente e o máis en equipo posible. Bueno, a miña proposta, que non ten por que ser válida, é que se faga con pictogramas e os xestos de Beison Schaffer, e se pode ser en color, porque os nenos visualmente en color, pois nos colores do SPC, pois é moito máis atractivo. É máis que agora está moito de moda visual thinking, pensadores visuales, que máis que nun centro de educación especial que teñen que pensar visualmente, máis que nun ordinario. Entonces, que eu creo que se debería ampliar a todos os centros ordinarios, non só os de educación especial. Vale. Despídome cunha actividade da metodoloxía de aprendizaxe cooperativo, en concreto unha dinámica de cohesión, a cal é chamada la silueta, que son unha das dinámicas principais do aprendizaxe cooperativo, arte neuronas, porque lle demos moitas neuronas, e interpretamos un conto co noso propio corpo. Vale, é unha actividade que fixemos co alumnado, sobre todo co alumnado de talleres, onde van á biblioteca, collen un título dun conto e despois eles móvense xestualizando o conto que están interpretando, pero móvense a través da música, do corpo, entre eles falan que xesto van a facer e que o público, que son os outros nenos, sepan dicir, pois mira, está interpretando, teñen un micrófono e din, no, pois Bella Durmiente, sí, tal. Vale, pero todo isto en xogo e con dinamismo, porque os nenos necesitan dinamismo. Vamos presentar o vídeo. Bueno, este é o blog, aí vedes o centro. Bueno, vedes mami saltando porque teño que animar a
a primeira vez que o probábamos, e sabedes, pouquiño a pouco, faise camiño. E, por último, dicir que cando comecei este curso, unha alumna miña preguntoume por que as túas clases son diferentes, por que sempre te estás dinamizando. Bueno, pois na diferencia é a semente da diversidade. Vale? Temos que crear diversidade, temos que adaptarnos ao alumnado, non o alumnado a nós, todos son diferentes. E grazas. Alguna pregunta, alguna cousa que queirades repasar de todas estas cousas que nos contou Eva antes de que fagamos ese pequeno descanso? Estamos así ben, cumplindo os tempos moi ben, co cual podemos, se queredes, para que non se vos esqueza, se vos quedou algunha dúbida, algo que querades comentarlle, non? Todo clarísimo? Que ben expliquei todo. Que ben explicado está, efectivamente, Bueno, se non retomaremos a final, como imos ter así un tempo para falar un pouco máis e tal, se tedes algunha cousa así máis xeral, pois comentámola, non? Pero, bueno, decía por se había algo así puntual que logo se nos... Non? Bueno, pois entón, se non, facemos entón este pequeno descanso, 15 minutos, vale? Son polo meu reloxo a 6 menos cuarto, entón, se estamos aquí a 6, cumplimos fantástico, temos o tempo para as dúas intervencións que nos quedan, vamos fantástico. Vale, gracias, Eva. Non puxen o vídeo. No.